Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As chuvias desta fin de semana viñeron como auga de maio aos viñedos para paliar a seca que rexistraba a terra, pero haberá que agardar máis días para comprobar se esta auga trouxo só beneficios. E que a preocupación é que con estas precipitacións caídas, os froitos engorden rapidamente e poidan chegar a romper as uvas en acios que están moi compactos. Polo momento a uva está a responder ben, non se están rexistrando problemas de botrite e de seguir nesta liña, os técnicos apuntan a que esta colleita se acadarán froitos moi equilibrados. Se producen moitas precipitacións, igual xa non sería bo, pola razón de que, vimos eso de un ano seco, realmente as plantas sí que lle fan falta agua, pero sí que poderíamos correr o risco desto, de que se chove moito e moi continuadamente, que a planta rehidrate moito e que acumule máis agua da que sea capaz de acumular a uva e rompa. Nas adegas están a realizar xa os controis de maduración coa vista posta na colleita. En Condes de Albarei manteñen a previsión en torno ao 10-12 de setembro, aínda que todo dependerá de como evolucione o clima nas próximas semanas. Non si descartable, por dicir así, a partir do 10-12 de setembro facer algunha vendima xa un pouco seleccionada, por dicir así, algo moi especial, pero eu creo que o gordo de vendima hasta mediados de setembro que non comenzará. Todo un pouco depende como evoluciona o tempo e do que destas previsións que temos desta semana nos van a influir moito. Se finalmente non entra esta borrasca, entendo que igual adianta un poquinho a vendima, pero se finalmente entra e temos varios días de choiva, eso pouquinho a pouco iría retrasando a vendima hacia mediados ou pouco máis alá de mediados. O estado sanitario dos viñedos é polo momento óptimo, sen presenza de fungos nin enfermidades. A maduración tamén vai avanzando de xeito progresivo. En Condes, ao igual que o Consello Regulador de Rías Baixas, barallan recoller este ano en torno a un 30-35% máis d'uva que na pasada campaña, cuns rendementos por hectárea de entre 10.500 e 11.000 kilos. Tamén poden variar, no sentido de que, se se producen estas precipitacións, se temos unha rehidratación bastante importante da uva, sempre pode aumentar un pouquiño máis. Nas últimas mostraxes as uvas estaban roldando os 10 graus.
Coa agua destes días podería baixar algo esa gradación, pero Alberto Barral apunta que a volta do bo clima permitirá que se recupere rápido. Así que se as chuvias non o estragan, Rías Baixas chegará a setembro cunha colleita superior en cantidade e de gran calidade. Levamos unha campaña moi boa, todo hai que decilo, de momento se sigue mantendo así, os viñedos, o estado sanitario dos viñedos é perfecto, non tivemos problemas tardíos de mildiu que nos poidan afectar a maduración da uva, non hai presencia de botrite, de momento está todo perfecto, por decir así, eso, un pouco todo dependerá a calidade pois, do que veña nestas 2 semanas, pero bueno, as perspectivas son boas, eu creo que sí, que vai ser unha añada dunha gran calidade. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A Confraría do Viño Rías Baixas conta dende este sábado con 5 novos embaixadores. Ante numerosas confradías chegadas de toda España, Portugal, incluso Italia e Francia, as novas damas e cabaleiros prometían fidelidade ás elaboracións da terra nun acto celebrado no Salón García, en Vilagarcía. Pouco antes, os asistentes serán recibidos polas autoridades na Casa do Concello, dende onde desfilaron ata o Salón García baixo a atenta ollada de numerosos veciños e turistas. Xa no salón o acto comezou coa lectura por parte do chanceller da Confraría dos Viños Rías Baixas da acta pola que se nomeaba os novos membros. Jesús Andina, administrativo de Foz, pola súa estreita vinculación á subzona do Ulla e a súa implantación na divulgación dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, a través dunha publicación que en breve sairá ao prelo, orixe, calidades e cualidades dos viños da DO Rías Baixas. Julián del Caño, técnico de Extensión Agraria de Sanxenxo, polo seu papel fundamental na creación do Consello Regulador de Rías Baixas. Gemma Pérez Santos, secretaria do Concello de Cambados, pola súa estreita colaboración na promoción de eventos de exaltación dos Rías Baixas como a Festa do Albariño ou o Capítulo Serenísimo. María Posada Enríquez, da empresa ourensana Posada Marrón Glacé, pola promoción que realiza dos produtos de calidade galegos dentro e fora das nosas fronteiras. E por último, Elizabeth Rosa Cerca, embaixadora do viño de Burdeos na Península Ibérica, nomeada cofrade emérita pola súa estreita colaboración coa Confraría dos Viños Rías Baixas. Ela foi a encargada de agradecer estas distincións en nome das novas damas e cabaleiros. A nombre de todos los nombrados, quiero agradecer a la Cofradía de Rías Baixas este honor y deciros que podéis contar con nosotros. A continuación, representantes da Confraría do Caldo de Mourente entregaron un pequeno recoñecemento aos anfitrións que recollía o gran mestre da Confraría dos Viños Rías Baixas. Jesús Paz tomaría logo a palabra para reivindicar a labor de promoción que realizan as confrarías enogastronómicas, segundo el, máis vixentes e xustificadas ca nunca. Las cofradías están en la última a la hora de la divulgación e incluso están mejores que nunca. No hay más que ver los diversos programas de radio y televisión dedicados al mundo de la gastronomía. Igual que en el vino, los bodegueros se esfuerzan para mejorar e incluso hacer elaboraciones diferentes, para poder satisfacer el gusto de nuestros paladares. ¿Qué decir del turismo? Un turismo tranquilo y sobre todo buena gente. Una prueba de ello es hoy vuestra presencia en este acto. A todo eso se suma el conocimiento de pueblos y culturas, así como la amistad entre las personas. Damas y caballeros, creo que tenemos nuestra misión divulgatoria de los productos del campo más que justificada. Unha por unha, representantes de todas as confrarías convidadas subiron ao escenario para recibir un diploma en lembranza ao seu paso por este capítulo da Confraría dos Viños Rías Baixas, o 11º xa da súa historia. A festa do Tinto Rías Baixas das Neves cumpriu o seu 10º aniversario pasada por auga, pero a chuvia non conseguiu deslucir unha cita xa sentada no calendario festivo e vinícola da denominación de orixe. 14 adegas da DO ofreceron 34 marcas de viño nos stands instalados na Praza do Concello, unha oportunidade para saborear por primeira vez elaboracións producidas con todas as variedades de uva tinta autorizadas polo Consello Regulador. Tenemos Ousón, tenemos Padeiro, Caíño Tinto, Loureira Tinta, Brancellao,
Mencía y el Pedral, que é nuestro diferencial, ¿no? Señoría de Rubiós foi precisamente con Viñanora e Abadía de Tortoreos, unha das adegas convidadas á cita. Foi unha das pioneiras en apostar por los tintos Rías Baixas, unhas elaboracións que, como di Antonio Méndez, hai que aprender a valorar, a beber e saborear. Por ejemplo, el L100, el Castañal, o los vinos de Zárate, o los vinos de Rodrigo Méndez, o los vinos de Robustiano de Atis, son vinos que tienes que decantarlos, que tienes que tenerlos abiertos 3 horas, 4 horas, 5 horas, 6 horas antes de consumirlos, porque esos vinos mejoran un 100%. Viños de longo percorrido, os tintos de Rías Baixas pasan un mínimo dun ano en repouso, criando para poder descubrirse o consumidor en toda a súa expresión. Es que los vinos tintos gallegos en general, a partir de un año de botella, pega un cambio brutal. Y tiene que ser extensivo a los blancos. Yo esta mañana estaban 2 profesionales también, le he dado un albariño 2011 Manuel Damaro, que hace 4 meses más o menos que lo hemos puesto en el mercado, con 1 año en depósito y 2 años en botella en reposo. Y ese vino, claro, lo que no puedes es decirle a la gente que tiene que tener la fruta que tiene el 2014 o el 2013, pero es un vino que puede con una carne, que lo puede beber a 14 grados, a 15 grados, a 16 grados de temperatura, y que son vinos hechos. Entonces, tenemos que ir cambiando, digamos que la mentalidad del consumidor y también la nuestra. Nosotros ahora mismo estamos vendiendo, por ejemplo, 2010, claro, estamos en 2015, estamos sacando ahora 2012. Claro. Entonces, en botella falle falta, no é unha botella que está sempre tumbada, porque leva corcho natural, non leva sintético como os demais. Entonces, canto máis en botella o viño colle corpo tamén. Ademais de veciños, amantes do boviño ou turistas, esta 10ª Festa das Neves contou entre o público con profesionais, prescritores que aproveitaron a posibilidade que lles ofrecía a cita de percorrer o túnel dos tintos Rías Baixas. Es en la fiesta gastronómica y de vinos que yo he hecho hasta ahora en 10 años, donde más, digamos que público profesional había. Llegó a haber 7 enólogos entre hombres y mujeres franceses y más de 20 sommeliers catando los 36 vinos que hai tinto Rías Baixas. A degustación de todas estas elaboracións puido acompañarse con produtos da zona para completar un menú á altura dos máis exixentes padais. Hai carpa e todo, entonces estáse moi ben, pero bueno, a xente, creas que non, a choiva sempre os bota un pouquiño para atrás. Sí, el tinto de Rubiós, allá en Madrid yo lo pido mucho porque con un cocido gallego es el mejor vino para eso, sí. É un mundo pequeno, ¿no? Ao lado do Rías Baixas, Albariño. Entón, bueno, hai xente que é moi curiosa, pregunta, bueno, é que te adegas aquí, dá ben para probar, ¿no? A ambientación musical, concertos e actividades culturais varias completaron a edición dunha festa que xa se prepara para cumprir o seu 11º aniversario. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia repetiu o éxito na súa segunda xornada de degustación e maridaxe dos produtos amparados. O aforo do Salón Altea no Casino La Toja completouse con 50 asistentes que aprenderon da man da destiladora Sonia Otero como identificar augardentes monovarietais e de oruxo embellecidos e como distinguir estas elaboracións de calidade das non amparadas polo Consello Regulador. A continuación, o chef do casino Mark Wernick realizou unha demostración de cociña coa preparación de 2 pratos nos que empregou augardente de ervas e augardente de oruxo embellecido. A velada rematou cunha cea no casino pros asistentes.
Unha tese da Misión Biolóxica de Galicia afirmada pola investigadora Iria Otero conclúe que realizar desfollados precoces na vide permite reducir o volume de colleita, pero que as uvas que van adiante logren máis aromas e calidade. A realización de labores en verde un consello no que insisten os técnicos de campo para permitir que os froitos queden máis aireados, sequen antes, reciban mellor os tratamentos fitosanitarios e maduren máis correctamente ou recibiren máis luz. Agora, este estudo indica que esas labores, se realizan antes da floración, a planta non sintetiza os nutrientes, a uva que non calla e, por tanto, nacen menos sacios, pero de maior calidade. Dende este venres e ata domingo, o Condado celebra a súa 56 festa do viño no recinto amurallado de Salvaterra do Miño. Ademais de degustar as elaboracións que ofrecerán as 26 adegas que participan, haberá a tradicional mostra filatélica, concertos ou o nomeamento de novos confrades da Confraría do Viño do Condado o domingo. Ese mesmo día tamén se darán a coñecer as marcas gañadoras do concurso Viños Deliciosos do Ano, certame recoñecido polo Ministerio da Agricultura. O pregón correrá a cargo do xornalista gastronómico Pepe Cabadelo. Será o domingo ás 12:30 do día. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.